O conselleiro de Sanidade, Julio García Comesaña, respondeu este martes á chamada dos alcaldes do Salnés. Os dirixentes municipais denunciaron que os seus PACs se atopaban nunhas situacións de alerta máxima, con ambulatorios que chegaron a estar sen médicos durante algún tempo. Na reunión mantida en Expo Salnés, Comesaña comprometeuse a garantir que os PAC contarán ao menos cun médico en todo momento. Trasladamoslle que o noso obxectivo é garantir a presencia de ao menos un médico en cada punto de atención continuada, e sendo sensibles ás súas demandas, neste caso a dos profesionais, tamén vamos a tratar de que estes médicos en algúns destes puntos de atención continuada estén acompañados dun residente de medicina de familia, un R4, que ao igual que nas urgencias do hospital está acompañado de un médico, pois aquí tamén estaría acompañado de un médico. O apoio dun residente de medicina de familia é clave para os momentos de máis urxencias ou para as gardas de noite. O conselleiro xustificou este problema de facultativos debido ás vacacións e a outros imprevistos puntuais. Na reunión, o conselleiro tamén anunciou que para o mes de setembro incorporaránse 11 novos médicos na comarca do Salnés. Seguimos a traballar na procura de médicos coas medidas que temos habilitado en estes últimos días, e, en especial, tamén estamos pendientes de incorporación nesta área de 11 novos médicos disponibles na convocatoria desas 106 plazas de médicos especialistas de familia comunitaria que van a obter plaza en propiedade a través de concurso de méritos. Esa incorporación producirase no mes de setembro e inclúen a realización de 2 gardas de PAC alo menos ao mes. O conselleiro tamén se comprometeu a seguir traballando na procura de novos médicos para garantir asistencia sanitaria en toda a comarca. Agradeceu o traballo realizado polos profesionais sanitarios en toda a área sanitaria, así como o trato recibido polos alcaldes, e abriu a porta á celebración de novas reunións no caso de que os rexedores así o soliciten.